Guillermo Meijón, porque ele está a dar unha roda de prensa tamén en Santiago, e a diputada Carmela Silva, que está nunha misión do Parlamento Español en México, e que ten gran importancia tamén para a nosa provincia, polo que se refere a construcción naval, PEMES, e, bueno, pois que están traballando tamén, e aquí estamos, pois, como tíamos comprometidos tres. Eu moi brevemente lles quería falar de dúas cuestións. A primeira é que dentro de escasamente unha hora se van a celebrar as comisións informativas da Diputación de Pontevedra, e onde nós temos presentadas dúas mocións. Unha se refere a bibliotecas e outra se refere a cobertura para as persoas que agotaron todas as súas prestacións por desemprego. É unha moción que pide fundamentalmente que todas aquelas persoas maiores de 45 anos, mulleres víctimas de violencia de xénero, familias con todos os seus membros en desemprego, en definitiva, todos os que hoxe están a pasar mal e non teñen ningún tipo de cobertura, que en aras dos acordos que se acabaron co Goberno do Estado, as organizacións sindicais, Unión Xeral de Traballadores e Comisións Obreras, se fixe unha cantidade en torno ao 80% do IPREM, que saben que son 426 euros, para todas estas familias e persoas que están ahora mismo desprotegidas, que non teñen ningún tipo de ingreso, ata que o desemprego estea nun 15%. Saben que ahora mismo está máis dun 27% na nosa provincia, e o das máis altas tamén de Galicia, e dende logo o que se pretende é de que esta longa crisis, que se prevé que non voltemos aos índices de emprego hasta dentro, como moi pouco de 10 anos, pois teñen esta cobertura. E outra cuestión que brevemente, sobre todo por as declaracións que fixo hoxe o presidente da Xunta, o señor Feijóo, nós na xuntanza dos xoves, en Comisión Ejecutiva, facíamos unha denuncia de como está a actuar o goberno do PP no Estado, pero tamén concretamente o goberno do Partido Popular en Galicia, o señor Feijóo frente, en temas en recortes, e concretamente no de educación, que é no que nos centramos e me vou a centrar hoxe. Falábamos de que na nosa provincia hai 166 mestres menos que o ano pasado. Por lo tanto, moitos nenos e nenas desatendidos. Falábamos de que hai algúns colegios que por non ter profesor ou mestre sustituto ou sustituta non poden dar inicio ás súas clases. E tamén algo que é un bochorno, como deixar a nenos e nenas diferentes, con algunha discapacidade, deixalos sin as becas de material escolar. Pero claro, o que hoxe nos indigna é a hipocresía política do señor Feijóo, do Partido Popular, que di que comparte o discurso do rei que fixo na inauguración do curso escolar. O que lle temos que decir, en primeiro lugar, que é unha falta de ética total o apoiarse nun discurso de outro, e segundo, dicirlle claramente que ele é parte desas necesidades no ensino da nosa provincia de Pontevedra, de Galicia en xeral, pero en concreto da nosa provincia. Ele é o culpable, porque ele é o que goberna, é o que ten os presupostos e é o que ordena onde van esos presupostos. Está ordenando que o ensino non veña. Eu non quero chamarlle caradura para non poñerme a súa altura de insultos, pero realmente é un hipócrita político, porque non se pode facer isto cando ele é o único responsable desta situación. Os pais, as nais, os nenos, as nenas saben que é así. Por lo tanto, que quede desde o PSDG-PSOE, desde a Executiva Provincial, o máis enérxica protesta, primeiro, por estes recortes tan brutales, e segundo, por ser un hipócrita e falar como se fora un actor alleo o que está pasando. Moi ben, por deixolles con Paula. Senadora.